Un gran tobogán de auga, hinchables, música e descontos no Noite Aberta este sábado día 8 en Ribeira. A cita na que participan 34 comercios foi presentada polo presidente da Asociación de Empresarios, Francisco Martínez, o vicepresidente Manuel Alfonsín e o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz. Ribeira contará o sábado cun gran tobogán de auga de 60 metros de longitude para atraer clientes ao comercio local. Esta é só unha das actividades que a Asociación de Empresarios de Ribeira porá en marcha en colaboración co Concello nunha nova edición do Noite Aberta, unha cita que cada ano se repite para dinamizar o comercio local e premiar a fidelidade dos clientes. O formato de Noite Aberta, esta actuación persigue unha chamada á población de nosa cidade e dos ayuntamientos limítrofes para que compren en nosos establecimientos. Como atractivo, se ha organizado unha serie de actividades, algunas delas destinadas ao público infantil, como é a instalación de hinchables en a actual plaza do ayuntamiento, en a que colabora directamente o ayuntamiento de Ribeira. En a actual parte peatonal da avenida Rosalía de Castro, se instalará un tobogán gigante de agua que nuestra asociación ha conseguido para el evento, si bien su actividad quedará condicionada a las condiciones meteorológicas si lo permiten. Además, una charanga discurrirá por las calles principales comerciales de Ribeira, con el fin de generar un ambiente festivo que definitivamente arrastrará al público. Durante la jornada, los establecimientos comerciales adheridos resultarán fácilmente identificados por la decoración que mostrarán en sus fachadas y prolongarán su horario de atención al cliente hasta las 22:30 horas con interesantes descuentos en los precios de los productos. Os establecementos participantes estarán identificados con decoración especial. Unha charanga animará rúas comerciais. Todo elo para potenciar un comercio que dá vida ao pobo, tratando de concienciar aos veciños e veciñas da necesidade de mantelo vivo. Todos sabemos que a la hora de recabar apoio económico para fiestas, clubs deportivos, eventos sociales, invariablemente se acude aos establecimientos comerciales para que contribuyan económicamente. Pois ben, todas estas asociaciones ou entidades públicas e privadas que acuden ao comercio solicitando a súa aportación económica e o público en general, teñen que ser conscientes de que se o comercio local desaparece, con ele se irá unha parte moi importante da financiación destas entidades e eventos. Todos somos Ribeira, o comercio, as entidades públicas e privadas e os cidadanos. Todos somos interdependentes, de aí a importancia de que o nosso comercio local tenga unha boa saúde. E para iso é moi importante que, en la medida de lo posible, hagamos nosas compras en Ribeira. Nos gustaría que con esta ocasión da Noite Aberta este mensaje calara en la población de Ribeira e en todas as entidades de nosa cidade. Ayudando ao comercio, nos estamos ayudando a todos nosotros. Estamos potenciando Ribeira e afirmando nosa cidade. O alcalde de Ribeira apuntou tamén a importancia do comercio local, destacando dous perigos aos que se enfrenta, as vendas por internet e as grandes áreas comerciais, polo que incidiu na necesidade de elaborar o plan de comercio local da localidade en canto vote a andar a nova legislatura. Conscientes de que estamos nunha etapa na que a axuda ao comercio vai a ser imprescindible, no que nas próximas datas debíramos pois intentar facer o que é ese plan de comercio local, que basicamente eu o que opino é que ten dúas grandes alarmas ou dúas grandes cuestións que son as que poñen en perigo o comercio local. Por unha parte, o que é o comercio por internet, no cual hai grandes corporacións que en 24 horas poden ter produtos de unha forma pois seguramente máis barata que o que é o comercio local, pero que evidentemente non se traduce en riqueza nin en postos de traballo no noso concello, non? Que ao final é o que permite que os propios compradores estén no concello. Se non hai cartos, pois evidentemente nin por internet podemos comprar. Polo tanto, unha fonte de riqueza importante para o noso concello é ese comercio que dá tantos e tantos postos de traballo. E a segunda das amenazas pois é a que ven de as áreas comerciales, de o traslado de moitos ribeirenses, sobre todo en fines de semana,
a esas zonas de comercio enclavadas en Santiago, Vila García ou Coruña, que eu creo que é onde podemos incidir, non? O Resedor ribeirense anima os veciños e veciñas da comarca a mercar en Ribeira este sábado, aproveitando as actividades e os descontos do comercio local.